antes do que cabe é manter unha postura firme, de non dar ningún só paso atrás, de non permitir que un partido de dirixentes que son os corruptos, antidemócratas e profundamente reaccionarios, pois nos leven a situación a que nos están levando. Con estes señores, ningún paso atrás, ningunha concesión, ningún acordo, temos que votalos das institucións e temos que enterrar a súa ideoloxía profundamente reaccionaria e elitista baixo a lousa do val dos caídos, onde está o seu grande inspirador, que é o ditador Francisco Franco.